Axentes do Grupo de Investigación de Incendios da Policía Autonómica en Ourense veñen de esclarecer o incendio forestal iniciado pasado 29 de agosto no Concello de Cenlle e que no día de hoxe está controlado tras afectar unha superficie provisional de 62 hectáreas. Nas investigacións deduciuse que o presunto autor estaba cortando pedra cunha radial que o desprender material incandescente sobre a vexetación provocou o lumen na parroquia da pena. A Policía Autonómica remitiu as dilixencias polos feitos ao xulgado de primeira instancia e instrucción en funcións de Garda de Rivadavia. No que vai de ano, a Policía Autonómica leve investigadas 41 persoas como presuntas autoras de incendios forestais.